Xesús Constela 12, que escribiu algúns libros en galego, como Shakespeare destilado. Este club de lectura lemos as humanas proporcións. Imos facerlle a entrevista. A que idade comezou a escribir e a ter ganas de facer cousas novas? Empecé tarde, porque empecé aí 10 anos, ou seja, o primeiro libro publiquei con 40 anos e empecé a escribir sobre os 38, por aí, 38, 39. Era maior, vamos, non empecé. Xa tiñas antes a idea de ser escritor? Non, empecé de casualidade, realmente. Un día que empecé a escribir un relato na miña casa, no ordenador, empecé a escribirlo ademais por non esquecer unha serie de cosas que estuvera comentando con meu fillo nun centro comercial. E empecé a escribilas por non esquecelas, e o día seguinte volvín a mirarlas outra vez e pensei, bueno, tampouco están tan mal. E retoqueinas un pouco e de aí naceu un dos primeiros relatos deste libro. É doado publicar ou é complicado falar coas editoriais? Non sei, eu tive moita sorte, porque o primeiro libro que intentei, o primeiro libro que escribín resultou premiado co premio Torrente Ballester, que é un premio moi grande. E, bueno, a partir de aí saíron máis cousas rodadas. Nunca tiven a sorte de nunca ter que rogar nin andar detrás dunha editorial para que me publicaran nada. Entón non sei a experiencia, porque sempre foi ao revés. Foi a editorial quen me pediu que escribise, que publicase. En que momento do día ou en que lugar prefire escribir? A ver, a mí me encanta facelo de noite. Pola tarde e pola noite. E pola tarde máis ben avanzada a tarde. É cando máis concentrado podo chegar a estar. E cando menos pola mañán. Decididamente, pola mañán non me gusta nada. Porque pola mañán tes moitas distraccións. Para escribir tes que chegar a concentrarte moito. E entón prefiro a noite porque cando menos distraccións pode haber. Pero bueno, cando máis o fago realmente é pola tarde, porque traballo pola mañán nun instituto. E entón teño que ter a mañana teño ocupada, teño que madrugar, entón non podo deitarme moi tarde. Entón, cando máis utilizo é a tarde. Poño música, sempre fago igual. Poño música moi baixa, normalmente ópera ou música clásica. Unha música que non moleste. E traballo con esa música. Traballo no ordenador. É un traballo moi solitario. E tens que estar moi concentrado, non pode haber nada que te moleste. Non podería facelo coa radio posta, por exemplo. Nin con ninguén que me estuvese falando do lado. Cal é o relato ou o libro que máis te gusta dos que escribiste? Dos que escribín. Está entre estes dous, As humanas proporcións e o Shakespeare destilado. E como relato, o meu favorito é Biógrafos. É o que dixeches antes do neno da burbulla. Sí, a ver, eso gustame moito. A ver, querer, gustame todos. E querer tamén os quero todos, porque, bueno, son como fillos todos. Entón, bueno, quereros a todos por igual. Pero, bueno, sempre hai algún que, por algún motivo, os sintes máis cerca, ou lembras exactamente o momento en que escribiches. Hai, por exemplo, estas que son novelas, o de 15.724, o libro das alquimias, que hai dentro trozos que lembro perfectamente o que estaba facendo o día que escribín aquelo, ou o que estaba pensando, ou o que estaba pasando no momento en que escribín aquelo. Entón, bueno, ainda que non son relatos, hai trozos dese libro que me gustan máis ou menos, non? Pero, bueno, en xeral gustanme todos. Se tivera que escoller un só, quedaría con este, coas humanas proporcións, porque é o primeiro e me abrigo o camiño de todos os demais. Sin este non existiría nada do demais. Nada de nada. A este debolle todo, vamos. E que cree que pensa a xente sobre os seus libros? Home, a ver, tuveron moi boa acollida. Gustaron. A crítica de calquera dos 4 foi boa e positiva. 2 están premiados. Bueno, non teño ningunha crítica mala. Entón estou realmente orgulloso, claro. Cales pensa que foron os autores ou os libros que máis influíron no seu estilo? Hai moitos, Desde logo a narrativa latinoamericana,
con gran diferencia. Pero hai moitos, hai moitísimos, moitos aparecen aquí. Hai tantos que non sabería nin dicilo, pero bueno. A min gustaba moito, por exemplo, ler a Paul Auster, Gabriel García Márquez. Así por mencionar dous, pero habería moitos máis. Cada relato, como todos... A ver, a min gustame escribir cosas moi variadas, porque me gusta tamén ler cosas moi variadas, non? Non teño... Ainda que hai libros que me gustan máis e outros que me gustan menos, gustame ler... Igual que en música, tamén me gusta escoitar unha música variada, non? Porque de todas as cosas aprendes algo. Pero bueno, a narrativa latinoamericana esta de realismo máxico, esta que, sabes, me encanta mesturar a realidade e a ficción, cousas que o lector se quede un pouco sorprendido coas cosas que estás contando aí, non? Lle darías algúns consellos as persoas que intentan escribir ou que escriban, que traballen e que traballen. Por que traballo, A mí, cando me din, ve unha inspiración, non, a inspiración ven traballando. A inspiración non existe, existen as ideas, existen as ganas de traballar, e o resto é traballo, poñerse a traballar. Nada se consigue sin traballo. Queres aprobar un examen, tens que estudiar. Queres ter diñeiro, tens que traballar. Ou menos que te toque a lotería, claro. E se queres escribir, que ser escritor, tens que poñerte a traballar. Os libros non se escriben solos. Eso seguro, vamos. Nin existen esas cousas de decir, escribiu o libro todo seguido. Non. Os libros é traballo. É escribilos, é redactar, é correxir, é volver a redactar, é volver a correxir. Levan tempo, Porque tes que, unha vez feitos, tes que volver a lelo para despois... Non sabes cantas veces, nin o imaginas, de verdade, non o imaginas, E sempre descubres algo, sempre. É moi difícil no momento en que dis, este libro está acabado. É difícil, sabes, porque non... Sempre descubres algo novo. Mira, eu, por exemplo, agora teño un libro que está... acabo de enviarlo a editorial. E está enviado, Pois este fin de semana volvín a empezar outra vez. E xa lle correxín 3 cousas. Entón xa lle mandei hoxe un email dicindo que iba a volver a enviarlles unha nova versión porque había 3 cousas que as cambiaron. Pensas que a lingua galega estás a perder? A ver, repito vos que vos dixen antes. A ver, houve momentos mellores, eso está claro, non? Houve momentos mellores. E a veces son pesimista, pero supoño que hai que ser optimista. Hai que ser optimista. Entón, poñevos a comparación que vos dixen antes de Manuel Rivas. Manuel Rivas comparaba o galego coa raíz do toxo. E a raíz do toxo sabedes que sempre vive anos e anos e anos, é tan dura que sempre se arruina. Sempre acaba botando flores e sempre acaba botando polas. Bueno, supoño, espero que teña razón Manuel Rivas. Vale, vamos a mirarlo así. Depende de onde estés tamén. A ver, se estás nunha cidade grande, pois escoitas falar galego bastante pouco, o cal é unha pena, pero se vas a un pobo de interior, por exemplo, este verán sorprendeume ir a Melide. Melide está no centro de Galicia, que é a vila de onde era o meu sogro. Fomos ali para que coñeceran os meus fillos, de onde era seu avó. Fomos ali a ensinarles como era, para que o viran. E sorprendeume que os rapaces da vosa idade, fomos ao río porque facía unha calor tremenda, todos falaban galego, todos, o 100%. E chamou a atención, e dixen, mira que ben. Ademais era algo natural, non era que o aprenderan, non, era natural. E dixen, mira que ben, ves, para que logo digan que... Entón, se o miras desde ese punto de vista, non se está perdendo, todo o contrario. Se vas a Ferrol, por exemplo, pois sí. Entón, bueno, supoño que haberá que buscar un punto de equilibrio para ser optimistas. Tes algunha meta ou soño que queras conseguir cos teus libros ou algún premio específico? Non sei. A ver, algún soño, seguir escribindo. Teño moitas cousas dentro da cabeza, moitas, moitos plans. E me gustaría poder facelos. Teño moitas cousas que contar e me gustaría poder contalas. Vamos a decirlo así. E tempo para facelo. Crees que cambiou moito o teu estilo de escribir dende o primeiro libro ao último? Sí, mellorou, eu creo que mellorou. Mellorou a nivel... Mellorou, sí. Non ten, a ver,
por un lado, a ver, sabes que pasa? Que estos son relatos. Entón, agora estou traballando agora mesmo nun sexto libro, porque estes son 4, hai un quinto que está entregado e hai un sexto no que estou traballando. É un libro de relatos e vai un pouco como este. Quero volver a isto. Quero volver, non volver a isto, non é volver a escribir as malas proporcións, non? Ten título, ademais, se titula A rotura das paisaxes. Igual cambio mes adiante, non? E, bueno, vai un pouco no sentido deste. É como... para ver se son capaz de volver a escribir algo parecido a isto 10 anos despois. Pero mellorado. Incluso hai unha cosa que cambia, porque estes son relatos que están separados uns dos outros, non? Ese non. En ese hai 2 personaxes que van unindo os relatos de algún modo. Entón é unha cousa a cabalo entre a novela e os relatos. Ten un argumento. Son independientes, se pode ler como relatos independientes, bueno, entón é como darlle unha volta de torca. A ver, que pasa aí con eso? Tes algún libro sen publicar que non te aceptaron? Non. Non? Teño a sorte de que non. Non teño ningún. É unha sorte realmente. É unha sorte porque eu algunha vez estive de xurado nalgún premio. E entón é unha pena porque descubres cosas que, bueno, que non están nada mal, que non gañan os premios e que nunca máis volves a oír falar delas. Novelas que dis, que pena, quen escribiría isto? Porque claro, nos premios van anónimas, non? Novelas que dis, simplemente con que lle cambiaran estas 3 cosas aquí, sería unha novela moi interesante. E despois non as ves publicadas, e dis, que sería delas, non? Como te sentiches cando se entregaron o premio de Torrente Ballester? Moi feliz. Moi feliz e moi nervioso. Sí. Moi feliz porque non o esperaba. E moi nervioso porque de algún modo pensei, e agora que? E agora que vai pasar, non? A partir de aquí. Non o esperaba de ninguna maneira. Antes mencionaches os pavos da matogueira australianos. Queremos saber como os coñeciches. Como os coñeci? A ver, mira, a mí me encanta... A mí na televisión me gusta ver películas, documentais, non todo tipo de documentais, me gustan ver os documentais interesantes e bons. Incluso gravo documentais, o que sei, pois de grandes documentais de National Geographic, por exemplo, sobre naturaleza, da BBC. E os teño gravados en casa, de vez en cando os volvo a ver outra vez, porque me gustan. E de algún modo me gusta xogar con esas cosas despois nas... Igual que documento a nivel literario as cosas que aparecen nos relatos, pois hai outras cosas que se documentan por internet, outras se documentan na televisión. Todas as cosas que se escriben, todos os escritores deben de estar documentadas. Supoño que haberá algún que non documente nada, me extraña. E entón, bueno, eses documentais son tamén parte da documentación dos libros, non? E aí, bueno, xoguei un pouco con eso, non? Ese Willy que aparece en Shakespeare Destilado, unha das súas paixóns é ver documentais na televisión, di el. E incluso ver documentais curiosos, non? Teño unha idea na cabeza dunha novela, non sei cando empezarei a escribila, non? No que hai unha muller, unha persoa que está todo o tempo vendo a televisión, e esa muller, en cambio, que ve a televisión son todos estes programas de corazón e cosas desas, non? E toda a ficción que ten montada na cabeza estaría basada en cosas desas, non? Tería un componente humorístico en ese aspecto, non? La teño bastante diseñada, pero nada máis, non? Pois iso vos decía antes, que teño un montón de cosas na cabeza, pero que me gustaría hacer tempo para escribirlas. Sí, porque con Sino, xa que das clases no instituto, non tes moito tempo para escribir. Non teño tempo para escribir, mas xa me encantaría ter máis. Sí. As traduccións as fas ti? Non, nin me gusta tampouco, nin me gusta. Eu creo que non debe... A ver, hai moi poucos escritores que traduzcan eles, porque, a ver, mira, o da lingua é un pouco como a materia prima, sabes?
A ver, ti imagínate, ti estás acostumbrado a traballar con barro, a facer esculturas con barro, non? Entón, traballas o barro de maravilla. Te estiras, encolles, cortas, pinchas, e de repente tens que traballar con mármol. Cambia, non? Ainda que sexas un bo escultor e teñas, cambiaronche o material. Nin é o mesmo barro que a plastilina, sabes? Un pouco por poñer, non sei se estás entendendo moi ben a comparación. Ou un pintor, vamos a poñer un pintor, que é máis fácil. Estás acostumbrado a pintar con óleo. Podes pintar de maravilla con óleo, pero de repente cambiar a acuarela e que a cousa perda. E estou seguro de que é así. Eu me acostumbro a ver os estes, non quere decir que non pudera escribir perfectamente en castelán, e igual, a ver, en inglés xa me tiraría o farol se dixera, non? Podría facelo perfectamente, pero non traducilo.